O Museo Valle Inclán segue abríndose á comunidade. Hoxe recibiu un grupo de amigos dunha visita que combina cultura e diálogo, adaptándose a todos os públicos, dende escolares ata turistas. O Museo Valle Inclán continúa coas súas iniciativas de apertura cultural e social, ofrecendo visitas guiadas para diferentes colectivos. Hoxe recibiu ao grupo de amigos dentro dun programa que busca chegar o museo a novos públicos e adaptar a experiencia aos distintos niveis de comprensión. Son visitas que ofertamos para todos os grupos, porque nós estamos no empeño que é o que ten que facer todo o museo que se teña como tal, que é facerse accesible a novos públicos e facerse accesible non solamente físicamente, sino tamén aos niveles de comprensión dos públicos. O programa, que xurdiu a principios do mes pasado, inclúe tanto visitas de escolares como de institutos, centros de formación profesional e incluso grupos universitarios e turistas. Segundo o director, o museo mantén actividade ao longo de todo o ano, independentemente do tamaño dos grupos. Xurdeu a principios de mes pasado con Ámbar, logo segueu ca Creva e ora veñen pois, este outro grupo, verdade, de Boiro. E entonces, bueno, se trata de que a xente entenda tamén a sociedade que os museos están para os escolares, pero poden ser de preescolar. Pode estar para os escolares, pero tamén poden ser do IES, e está para os escolares dos CIPs. E tamén veñen grupos universitarios e moitos turistas, pero o museo ten actividade ao largo de todo o ano. Quizás o que se ve máis polo público en general é cando ven os grupos de turistas, pois claro, veñenche 50, veñenche a veces 100, veñenche 30 e tantos, pero ao largo de todo o ano vamos facendo todo isto. Ademais, destacan a importancia do diálogo cos visitantes, que permite adaptar o discurso do museo e enriquecer as explicacións, ao tempo que facilita a creación de materiais educativos para futuras visitas. Nos trasladamos un mensaxe que intentamos adaptar ao nivel de comprensión de cada grupo, pero o bonito é o diálogo que se establece, porque, bueno, nós vamos ás veces co noso, non discurso, co nosa maneira de explicar máis academicista ou máis deformada polo público habitual, pero logo tamén, claro, o enriquecemento por onde ven, polo que te preguntan, iso que te permite enfocar o mensaje que transmites aos novos públicos e tamén, chegado o caso, fabricar unidades didácticas ou produtos para futuras visitas. O Museo Valle Inclán segue así apostando por unha actividade constante e inclusiva que achega a cultura e a literatura galega a todos os públicos, desde escolares ata visitantes internacionais.